Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a Ribeira. Disculpar o que ven sendo o horario habitual de comunicación aos nosos veciños das novedades que hai, pero hoxe reunímonos todos os grupos no que é a Comisión de Seguimiento do Plan Reactiva Ribeira para fijar as líneas do que son as bases de axuda a parados, a ERTES, a empresas que houberan tido que pechar ou ben aquelas que tuveran unha baixa sustancial dos seus ingresos e que nos gustaría pois que fora aprobada o día 4 na Xunta Local de Goberno, para o cual demos avances moi importantes no que son esas bases que esperemos que mañán xa se poda formalizar ca aprobación dos presupuestos municipales. Hoxe no capítulo de agradecimentos unha empresa que se ven distinguindo pola súa solidaridade, a Conserveira González Montes, que nos facía de novo entrega do que é o seu produto para que pudéramos yo facer chegar a aquelas asociacións que están contribuindo xunto con servicios sociales a intentar paliar o que é a problemática de moitas familias, en concreto ICE Renovación e Cáritas Parroquial. Por outra parte, decir que o Concello de Ribeira está dentro dese plan da Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia, das universidades galegas, pois para figurar o que é a nosa depuradora no que pudera ser unha alerta temprana de a existencia de COVID en estas aguas residuales. Polo tanto, nunha época do verano que podemos ter moitos turistas, esta pode ser unha posibilidade de darnos conta de esa alerta si por este medio pois os análisis detectaran o que é a presencia do COVID-19. Polo tanto, é unha medida que adianta a Ribeira no que é a súa seguridade con respecto a outros concellos. Lógicamente non se pode facer en todos, pero o noso, pola súa importancia no verán, si é un dos elegidos por Augas de Galicia pola Universidade. Por outra parte, decir que seguimos traballando con algo que nos preocupa moito, non? Que é o tema das playas. Hoxe vamos a visitar a posibilidade de ter pois un sistema de marcaje de algunhas playas, as máis pequenas, non? Pois para que non se poda dar esa congregación de xente a maiores tendo outras playas que non o van a requerir, non? Pois vamos a traballar para que o que é a temporada de playas, que sabemos que no Concello sempre empeza a partir do 15 de xuño, poderán estar preparadas o máis posible todas e cada un delas. Por outra parte, seguimos traballando con todas as empresas e co que é o Antega intentando que a fibra óptica chegue ao máximo de lugares posibles dentro do noso municipio. Tiñamos a boa noticia de que o plan despegue de Telefónica pois contén, a Ribeira dentro de esos lugares de actuación e, polo tanto, unha empresa da importancia de Telefónica e que ten o maior número de usuarios do noso Concello, feito que vaya ampliando a súa rede, pois é unha noticia importante. Por outra parte, decir que o que é ese plan que achegou a 50 xigas por mes a moitos alumnos que non tiñan a posibilidade de conexión a internet, pois vai a finalizar o que é o 30 de xuño, polo tanto lle queda outro mes de prestación por parte do Concello, prestación que a moitos deles pois se lle veu aumentada co que é o préstamo tamén do que é a tablet e a moitos deles tamén co que é a fondo perdido a dotación de un ordenador en ese banco solidario que tuvemos. Polo tanto, esos serán as noticias. Seguimos avanzando en ese plan Reactiva Ribeira que nos gusta que todo o mundo se poda seguir representado en estos momentos. A parte de 4 grupos municipales, hai moitas xa forzas sociales e políticas que están firmando ese documento que daremos a conocer nos próximos días, pero prácticamente estamos vendo que, salvo quen se quera excluir, prácticamente toda a sociedade de Ribeira estamos á mesma. Eso é un lle enche de satisfacción, porque que buscábamos, non? Que isto sea un camiño común. Moita xente o está pasando mal e non temos xa que andar con ningún tipo de medidas de intentar sacar tajada política nin de calquera outra índole da desgracia dos demais. Por iso creo que o feito de que tantas asociacións do eido económico como do eido social, como do eido asistencial e os grupos políticos representados no Concello e fora del que quixeron estar, seamos a inmensa maioría deste Concello, aún non lle cabe máis que no peito esa sensación de verdade, de estar orgulloso do seu Concello como sempre. Polo demais, acabo como sempre. Últimamente meto esa nova cuestión que tanto me gusta facervos chegar,
a do sentidiño, ahora é cuestión de sentidiño. Polo demais, Ribeira moi grande. Ánimo, Ribeira, que todos xuntos vamos a conseguir. Ánimo, gracias.